A parroquia vilalbesa de San Bartolomeu de Insua volverá a sacar os vellos apeiros o próximo día 26 de outubro, recuperando un traballo de antano, recollendo o patrimonio que había ao redor do liño, para adaptálo aos tempos actuais. Unha festa que xa ten moito arraigo no noso concello, porque pon en valor pois un traballo de moitos anos que están a levar a cabo a Asociación de Mulleres de San Bartolomé de Insua. A Tasca do Liño cumpre xa 11 anos de vida, grazas ao traballo da Asociación de Mulleres Rurais de San Bartolomeu de Insua, mantendo vivo un oficio desenvolvido durante anos polos nosos antergos e que está a caer no esquecemento. Neste evento, sí, tratamos de poñer, logo de amosar, o que é a Tasca, esa xuntanza donde había un montón de cultura ao rededor, cultura e etnografía. O interés que ten, por desde o punto de vista, pois tamén cultural, desde o punto de vista pues, de turismo, de que veña xente aquí a Vilalba e de toda a provincia e de outras zonas da Terracha a disfrutar pues, eso de un oficio tan antigo, de un oficio que hai que seguir poñendo un valor e mantelo, pues, mantelo vivo. A Deputación poñerá o seu grado de area para seguir conservando as nosas tradicións. Colaboramos nestos eventos porque entendemos que recuperar un oficio perdido dende fai anos pois é unha labor moi importante que están facendo pois, a Asociación de Mulleres de Insua. E para respaldar así unha cita única e exclusiva que dá un valor importante ao concello e á provincia. E convidar a xente a que veña e disfruten desta Tasca do Liño que é algo pois, único na provincia e na Terracha, por suposto. A parroquia vilalbesa voltará ao pasado, tradicións que mostran o traballo e o esforzo da muller rural, pero tamén esa relación social, ese convivir entre netos, avós, pais, tíos, esa convivencia, esa maneira de transmitir de uns a outros toda a sabiduría. A 11ª edición da Tasca do Liño dará comezo 26 de outubro ás 11 da mañá. Das plantas penderán cantigas, regueifas, pero tamén ponencias, exposicións fotográficas e un xantar popular. Tampouco faltarán os postos artesáns e as demostracións dun oficio que, como antigamente, manterá vivo as relacións entre a veciñanza. Foliadas que poñerán o broche de ouro co conxuro da queimada.